casa dos Austria, que empezou con Carlos I e acabou con Carlos II. E era unha familia un pouco especial, non? Chingar entre eles, por Había exemplo. moita endogamia, sí. Como lles gustaba, Claro, e sí, aí antes o concepto da sangue e aí entraba, porque claro, eles o que querían era conservar a suposta pureza da sangre. Hemofílicos. Claro, no, o sea, eran con enfermedades, tiñan un problema na mandíbula, que é unha especie de malformación que se foi agravando por culpa de iba a dicir cruzarse como os perros, pero Sí. Cruzaron. pero es que eso, claro, cando é tan forzado, o defecto da mandíbula se chama progmatismo, que eu tiña aquí anotado. Esa mandíbula tan característica dos austrias que intentaban tapar malamente con barbas. Tiñan chicles para disfrutalos. Nada, Pobre Carlos II intentando Imagina comer un este maxi como- roll. a conclusión é que Yo chicles sempre para fora. a conclusión é que, por favor, os temas familiares, sobre todo afectivos, sexuais, eróticos, pues igual hai que Deixa Dios fora. Bueno, cada un cas súas filias, cada un cas súas Miguel, aí cousas. un non se É que en pode Galicia tamén hai cousas, no pasado Que hai moitas somos todos primos.